Do torneo Alevín José Rascalvo, que xa o ano 16, me parece, 16. 16. Pero estoy grabando. Antes de nada, botar a explicar como vai este ano o tramo de desenrolo da competición, quería, bueno, pois máis ou menos, pois, nombrar aos fillos de Juan Luis, que morreu fai uns meses. Vamos a entregar unha placa conmemorativa, ou como lle queiramos dicir. Pois bueno, todos conocíamos a Juan Luis, unha persona moi cercana, moi correcta, moi traballadora, sempre estaba ao lado de todo o que se necesitaba, o que se lle pedía, sempre facía o máximo en conseguilo. E todos estos 12 anos creo que estuvo na federación, que entrou a acompañar, bueno, na candidatura de Rafa Luzán, e bueno, sempre estuvo aquí en As Eiroas infinidad de veces, cando se lle requiriu, pois estaba aquí, e non solamente no Bergantiños, eu creo que en todos os clubs galegos que o requería, ele sempre estaba a disposición, tanto telefónicamente como personalmente ou presencialmente. Non teño palabras, e non me van salir palabras a el, porque de feito o ano pasado, cando foi a presentación, pois foi das veces que máis falei con el, e falei, casi estuvemos máis casi unha hora falando, bueno, de cando estuvera a enfermedade do COVID, e todo eso, e de falar, bueno, de todo o tal. E bueno, pa min, que teña contacto con el ano a ano, tanto no torneo como moitas veces que viña aquí por calquer acto que se promovía, pois bueno, pois sento unha pena moi grande, públicamente, pois bueno, pois a toda a familia o máis sentido pésame, e que de verdad que o temos presente, como persona moi, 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 moi cercana, moi querida por todo o mundo deportivo galego. Non máis nada que dicir, porque sería repetir máis ou menos as bondades de Juan Luis. Vou ahora, si me permitides, a entregar unha placa conmemorativa á familia que está aquí, Jorge e Juan, unha placa que eu non podo ler, que non están as gafas, pero pola súa dedicación, compromiso e valiosa contribución ao Bergantiños Fútbol Club e das Escolas Luis Calvo Sanz, sempre na nosa memoria. Carballo, 12 del 2 de 2026. Bueno, pois, ya non hai máis palabras que dicir e dar un abrazo á vosa madre, non la conozco, pero bueno, de parte de toda a familia do Bergan, e que, bueno, ten aquí, pois, a meus amigos, como foi teu pai, o seu pai neste caso. Muchas gracias. Yo, Buenas tardes. Ya, placa para. Está la cámara aquí. Sí, se puede aquí, ¿eh? Seguidamente, Barca vai empezar a presentación do programa deste torneo e lle cedo a palabra. Antes de nada, darvos a benvida a todos os que estamos aquí presentes na 16ª edición do torneo de fútbol 11 Alevín Conservas Calvo. Antes de nada vou presentar tamén a xente que estamos aquí na mesa. Aquí á nosa temos a Manuel González Corredoira, delegado da Real Federación Galega de Fútbol, dona Cristina Riveira Torres, vocal da Real Federación Galega de Fútbol, don Luciano Calvo Pumpido, presidente do Bergantiños das Escolas Luis Calvo, don Xosé Daniel Pérez López, alcalde do Concello de Carballo, don Diego Batalla Bautista, secretario da Real Federación Galega de Fútbol, e don César Fernández Gómez, vocal da Real Federación Galega de Fútbol. Presentarvos tamén os equipos participantes este ano. Este ano constamos con 28 equipos, catro máis que o ano pasado, con dous grupos de 14 equipos na zona norte, Coruña e Lugo, e de 14 na zona sur, Ourense e Pontevedra. Na zona norte temos equipos como Atlético Coruña Montañeros, a Piringalla, Club Deportivo As Pontes, Club Deportivo Calasanz, Club Deportivo Lugo, Club de Campo de Ferrol, as Escolas Luis Calvo Sanz, o Real Club Racing Club de Ferrol, perdón, Real Club Deportivo da Coruña, San Tirso, Galicia de Caranza, Portuarios, Ural Español e Vitoria Club de Fútbol. No grupo sur temos o Arosa, Lérez, Bertamiráns, Rápido de Bouzas, Xuventude Oroso, Sociedade Deportiva Compostela, Escolas Valmiñor de Nigrán, Escola de Fútbol Moañesa, Escola de Fútbol de Lalín, Ourense Club de Fútbol, Pabellón Promesas, Pontevedra Club de Fútbol, Real Club Celta e Unión Deportiva Mos. Creo que ahora mismo no ámbito do fútbol galego un cuadro, digamos, do mellorciño entre clubes e escolas de toda Galicia. O torneo empeza o 22 deste mes de febreiro, a primeira xornada de Liga, e remata o 20 de maio aquí en Carballo coas finales entre os dous primeiros clasificados e o terceiro e cuarto puesto entre os segundos clasificados de cada grupo. Ahora, sin máis dilación, paso o turno de palabra a don Luciano Calvo, presidente do Bergantiños. Bueno, pois eu sigo e voy a ser breve porque é unha delicia ver pasar os anos, xa vamos ao 16 ano deste trofeo, que foi no seu tempo pois idea de José Luis Torres Pichel e bueno, pois de la cual surgió, luchó y que non podía ser federada e al principio se escogió unha forma mixta con un apoio total da federación naquel tempo para que isto se pudera desenvolver. Eu creo que é unha transición dos rapaces que están en fútbol 8 ao fútbol 11, é un acicate para que tamén se puso sempre a fecha de febreiro, cando fai mellor tempo, ou empeza a facer mellor tempo, de febreiro a maio, ao desenrolo deste campeonato, deste trofeo. Desde logo, eu teño asistín a todas as finales e todo eso, desde logo foron un éxito, tanto de, non de público, senón de competición, e eu non teño registrado ningún acto, nin leve, nin nada, se transcurriu sempre da mellor forma posible, todos estes enfrentamentos destes clubs. Como dixo Marca, aquí está todo o mellorciño de Galicia, das escolas galegas e dos clubs que representan ao fútbol das poblacións punteiras de Galicia, están todos representados. Aparte, que eu lle dou o seu mérito a todos os equipos, chámase modestos, pero que sobreviven e loitan por estar ao nivel de calquera de estos de cidade, como nós, como calquera, como hombre, José Ramón. Aí está José Ramón, eu, un aplauso porque foi o campeón. Bueno, como xa me perdín un pouquiño, pero non soy moi. Ojalá estuvera aquí a meu lado, bueno, tamén di os Daniel fala moi ben os discursos, pero quen era mi maestro era Evencio Ferrero, que aprendí moito del, pero parece que estou fallando. Póñome nervioso porque, bueno, confluyen dúas cousas, de acordarme de Juan Luis, que podía estar aquí a meu lado,. E bueno, todo isto desarrollo que o que xa está ben falado, xa vou a dar o pase de que fale e tal, a que o seguinte. Sí, pois agora podemos darlle pase a Xosé Daniel Pérez López, alcalde do Concello de Carballo, e darlle gracias tamén pola súa colaboración no torneo con nosotros. Pois, en primeiro lugar, grazas a vós, grazas ás Escolas Luis Cabo Sanz por convidarnos a esta presentación. Como non vamos colaborar cun evento deste tipo, que ao final é fomentar o fútbol base, algo que consideramos fundamental, a todos os niveles e en todos os deportes, pero logo no fútbol as escolas Luis Calvo Sanz son desde logo un exemplo de como traballar a base. Un recordo tamén para a familia de José Luis, que sumámonos desde o Concello. E despois nada, simplemente dicir que creo que van ser 3 meses de competición, que vai haber, é dicir, que van a rematar nesas finales que se van a celebrar aquí nas instalacións no campo municipal das Eiroas, que haxa 16 anos dunha competición quere dicir moitas cousas, pero unha delas é, sobre todo, que hai unha estructura detrás, unha estructura de directiva, unha fundación que fan un traballo moi bo que permite que se perpetúe ano tras ano. A proba é precisamente este campeonato, este torneo de fútbol once alevín que está absolutamente consolidado como a nivel de fútbol base, como un evento que marcamos todos no calendario e que por sorte, pois xa digo, pois, gracias ao traballo das escolas do Carlos Saz, pois vamos a ter as finales aquí en Carballo. Dicía antes Chano que era unha competición en que hai moitos equipos e ao final sempre gana o Celta ou o Deportivo. Pois eu creo que nalgún momento ten que cambiar esa tendencia e vamos tirar un pouco pa casa e intentemos, esperemos que neste caso sean as escolas Luis Calvo Sanz quen podan levantar ese trofeo. Pois logo nós estaríamos moi contentos e creo que por aquí moita xente tamén. E nada máis, que todo vaia ben, que haxa moita afluencia de xente, porque sabemos tamén que estes eventos, sobre todo de fútbol base, non son moven aos nenos, e son ese, o que comentaba Luciano, ese escaparate, ese salto tamén ao fútbol de maiores, que tamén para eles é moi motivador, pero tamén é moi importante a nivel de concello, pois albergar un evento deste tipo no que vai facer que, polo menos cando nos partidos e nas finales, pois haxa moitísima xente que veña a conocer a nosa vila e tamén a disfrute. Creo que esa simbiose entre deporte e coñecer o noso concello son o camiño a seguir. Así que todo vaia ben, parabéns, gracias tamén á federación por participar e nada máis, que todo saia moi ben. Pois ahora tamén queremos darlle paso a don Diego Batalla Bautista, agradecerlle tamén, secretario da Federación Galega de Fútbol, agradecerlle a súa colaboración no torneo, ese minuto no acaba. Bueno, casi todo lo que iba a comentar se adelantó Luciano. Le doy muchas gracias le doy muchísimas gracias a las escuelas y al Bergantiños, aún me emociono de hablar de ella. Juan Luis Vilamisar, fueron 10 años con él. Aún hoy en día, cuando pienso en viajar a alguna reunión, aún me sale la idea de llamar a Juan Luis para quedar para ir los dos juntos en el coche. Llevamos 10 años, reuniones constantes todas las semanas y yo hoy en día me emociono a ver a sus hijos. Vale. Bueno, volvamos ahora a la tierra, de lo divino a lo humano. Y bueno, veo a Pichel, me alegro muchísimo de verte, Pichel. Luciano ya lo había adelantado, en el año 2009-2010 nos sentamos con Pichel para organizar un campeonato gallego de fútbol once alevín. Este torneo sale de un no de la Asamblea General, una defensa que hizo allí en Santiago Pichel de este formato competicional. Y bueno, era un momento muy convulso en la federación y la Asamblea no lo entendió y se votó en contra de este campeonato. Entonces la propuesta federativa, porque nosotros veíamos que este paso, como decía antes Luciano y Daniel, este paso del fútbol 8 al fútbol 11, en un formato de una liga gallega que no fuera así muy larga, sino que un formato lo veíamos muy beneficioso, productivo para los chavales, sobre todo las escuelas más importantes, ¿no? Como puede ser el Valmiñor o el Bergantiños, el Bergan Luis Calvo, el Dépor, el Celta. Que pudiesen enfrentarse en una competición. Pichel, no lo entendieron, al final hicimos la competición no oficial y fue muy curioso que hubo clubs que votaron en contra de este torneo en la asamblea y después apuntaron. Fue curiosísimo. Pero bueno, son ya 16 años, Pichel, desde aquel momento. Y bueno, lo recuerdo con la alegría cuando se inició el torneo. Si os fijáis, este torneo es el único que está en la página web de la federación, es el único torneo no oficial, porque lo tenemos como un concepto cuasi oficioso, ¿no? Este torneo es el único torneo no oficial que está en nuestra página web, en el cual sanciona el comité de competición, los horarios los pone, nos lo dais vosotros, pero están en la página federativa, el único torneo. Para que veáis el concepto que la federación en su momento, ya de 2010, tenía sobre este torneo, porque lo entendía que era un torneo que debería existir. Y bueno, y tuvo el apoyo con todos los presidentes que han ido transcurriendo a lo largo del tiempo, siguió afianzándose este torneo y la federación siguió apoyándolo. Sino simplemente daros las gracias, insisto, por el homenaje a Juan Luis y muchas gracias por invitarnos, ¿vale? Pois ahora, don Manuel González Corredoira, delegado da Real Federación Galega de Fútbol. Levamos varias semanas en común organizando equipos, grupos e todo. Entonces aspectos técnicos do torneo vainos comentar el agora. Bueno, ya os dieron a todos, me imagino, las normas de competición. El calendario, en un principio, normalmente siempre se suele presentar hoy, era inviable porque hoy se incorporaron dos clubs más, con lo cual nos ha hecho variar sustancialmente todo lo que teníamos previsto. Pasamos de ser dos grupos de 12 a dos grupos de 14, y como sigamos abriendo la mano, terminaremos siendo 40, porque esto ya, todo el mundo quiere participar porque es un torneo realmente de un nivel muy alto. Nos lo indican pues que estén los mejores clubs de Galicia, de fútbol base, eso sin lugar a dudas, ¿no? Los primeros espadas, equipos de fútbol profesional, y los segundos espadas, que muchas veces son más que los primeros, ¿no? Yo siempre decía a Chano que si el Deportivo Celta, bueno, yo he visto ganar al Ural, creo que fue en algún año, he visto pelear al Victoria de Coruña, he visto Bertamiráns, que siempre están ahí, el Oroso, que hizo un grandísimo torneo hace, no sé si 2 o 3 años, en fin, yo creo que es un torneo abierto a todo el mundo. Evidentemente siempre hay Deportivo Celta, Celta Deportivo, que son lo que llama un poquito a la gente, pero al margen están muchos otros que tienen que llamar porque trabajan muy bien la base. Y eso es de felicitar. Yo creo que está representado las 7 delegaciones de la Real Federación, más la subdelegación de la Costa, aunque sea el Bergantiños pertenezca a la delegación de Coruña, realmente el inicio de la costa es en esta zona, en la zona de Bergantiños, y yo creo que todo el mundo está más o menos representado. En las normas está claro, como dijo Barca, las licencias son de alevines o benjamines, evidentemente, es un torneo de alevines, se abre la mano para que puedan estar benjamines, ¿vale? En las atas se permiten hasta 18 futbolistas en cada partido, los cambios volantes, por lo tanto, aunque a todo el mundo nos gusta ganar y todos queremos ganar, pues todos aquellos que vengan a participar deben de tener su minuto de gloria y de poder jugar en los encuentros que se disputen, ¿vale? La duración de los partidos son 70 minutos, dos tiempos de 35. El formato de competición, liga, aquí pone 11 jornadas, son 13 jornadas a una vuelta. El balón es el número 5, los colegiados serán los del Comité Técnico de Árbitros, Delegación de la Coruña y Subdelegación de la Costa, ¿vale? Como norma, para participar en el torneo, la norma que pone desde siempre el Bergantiños y el Luis Calvo es que todos los jugadores han de tener la condición de alevín o benjamín y figurar correctamente inscritos en sus respectivos equipos en la Real Federación Gallega de Fútbol. O sea que deben de tener licencia para poder estar cubiertos. Por el plan Xogade, que es el que controla estas competiciones y estos equipos, ¿no? Todos los partidos que se pueden suspender, porque bueno, muchas veces, aunque se quiere jugar, pues no se puede jugar en el fin de semana, se juega por semana, nunca se ha puesto ningún tipo de problema, siempre que haya acuerdo entre los dos equipos, evidentemente vosotros el calendario lo vais generando según vuestros intereses y vuestras necesidades. Evidentemente muchos juegan fútbol 8 el sábado, muchos otros el domingo, y no se puede jugar en el fin de semana también fútbol 11, pero bueno, ahí yo creo que todos somos conscientes de que el fin de semana es lo que es, el tiempo es lo que es, y por lo tanto si hay que jugar por semana, pues se jugará por semana y poniéndose de acuerdo no tendría que haber mayor problema. Eso sí, antes de la final, evidentemente, tenemos que tener todas las jornadas disputadas y todo cerrado, ¿vale? Para que el día 27, creo que no, 20, el día 20, pues se dispute la final y el tercer y cuarto puesto sin ningún problema, ¿vale? Y durante el calendario lo tendréis a disposición el lunes, ¿eh? Entre mañana y el fin de semana, que tenemos el torneo de selecciones comarcales en femenino en Mos y el martes el masculino en Narón, de fútbol alevín infantil, pues dejaré los calendarios listos con esta seriedad. Como veis ahí, que así se os pusieron las fechas, hay una fecha de recuperación, que es el 19 de marzo, donde no hay jornada, pero y veis que se vamos a 13 jornadas. Al ser 14 equipos, cada vuelta son 13 jornadas. Hay 2 semanas, las dos últimas jornadas, que están para el 10 y el 17 de mayo, domingo, que hay que tener cuidado, sobre todo, pensando en los equipos que puedan disputar la fase final del Campeonato de Galicia, la fase.